A 12ª edición do torneo Panos Brancos contra a Droga sumou un novo deporte á súa competición, a vela. Nesta primeira experiencia participaron 5 centros educativos de Vilagarcía. A idea xurdiu dos alumnos do ciclo deportivo de vela do IES Bouzabrei. Si, esta é unha novidade que un pouco xurdiu como iniciativa dos alumnos do ciclo deportivo de vela. A idea é un pouco que os diferentes centros de Vilagarcía, tanto os institutos como os colexios, pois podan ter unha experiencia en navegando nunha regata. Os institutos participantes foron o Bouzabrei, o Castro Alobre, o Armando Cotarelo Valledor, os Filipenses e o San Francisco. Cada embarcación estivo composta por 3 alumnos. Cada embarcación son 3 rapaces os que poden ir, polo tanto estamos falando de 3 rapaces por cada embarcación e 5 centros, foron 15 rapaces dos diferentes centros públicos de Vilagarcía e tamén dos concertados que están participando nesta actividade. Os participantes competiron en embarcacións clase Elliot e completaron unha distancia por rolda de 0,2 millas. Temos ali fondeado un barco de comité, un pin, unha boia en sota, outra en barlo, están facendo unha ceñida, popa, ceñida e xa chegada en popa. Canto distancia? Estamos facendo como 0,2 millas de distancia. A pesar do mal tempo, dende a organización e o centro fan unha valoración positiva. Bueno, eu a valoro moi positivamente, é unha primeira vez que se fai isto, estamos nun entorno que, ainda que hoxe este chovendo, é un entorno único, o sea, Galicia dispón dunha, neste caso dunha ría, a ría da Arousa, con as condiciones inmellorables, temos un centro como o que estamos ahora casi único en España. Eu creo que estas iniciativas se deberían de repetir. Creo que todavía o noso deporte a vela non está realmente explotado, sobre todo a nivel deste tipo de experiencias con centros públicos. A vitoria final foi para o IES Bouzabrei. Dende a organización quixeron resaltar que o triunfo verdadeiro é que o alumnado faga deporte e tome conciencia na problemática das drogas.